Ola, son Vanessa de cuarto de primaria de Cercanos a Rus e hoxe vou vos a presentar un libro titulado Fran de la Jungla. E os autores son Nacho Medina e Fran Cuesta. Trata de que un aventurero vai viaxando por sitios de Tailandia, Laos, etc. explicando como se desenvolven os animais. A min gustoume porque é un libro moi divertido e fácil de ler e recomendarío porque é como unha Wikipedia para animales. Adiós.